No panorama do cooperativismo galego atopamos un sector agrario cunha estrutura cada vez máis sólida e competitiva, fortemente implicado no ambiente que actúa como forte dinamizador da economía local. Nun estudio promovido recentemente pola Xunta de Galicia, contabilizáronse un total de 319 cooperativas agrarias activas no noso país. As máis numerosas, que non por iso as que posúen un maior índice de actividade económica, son as cooperativas de traballo asociado, responsables dunha importante bolsa de emprego, case 5.000.